Boa tarde a todos e a todas. Ben, para nós esta iniciativa, lógicamente, xa queremos dicir que a Alternativa Galega de Esquerda está a favor, lógicamente, de apoiar o noso patrimonio histórico, cultural e natural. Non obstante, nesta iniciativa, tal como a tiñamos diante, e despois da intervención tampouco nos queda claro, aséntase en bastantes aspectos de inconcreción e de imprecisión. Inconcrecións e imprecisións de tipo histórico, onde asistimos a mestura de criterios cronolóxicos á hora de definir o suposto percorrido histórico-cultural que se pretende revalorizar. Pero o que é peor, porque estamos falando de política, falta de compromiso real para nós, máis aló da festividade galerística de demostrar que se vai facer algo sen facer realmente nada, porque falta o que é máis importante, unha referencia ao compromiso en materia económica, xa que se non se fala do orzamento, pois pouco ou nada se vai poder facer, porque as cousas non se fan por mandato divino, como semillaría o folio dedicado a San Eufrasio. Tamén, para nós, hai eivas técnicas. Non existe claramente unha planificación, non se define a necesidade de establecer unha cronoloxía de actuacións, non se incorporan as responsabilidades á hora de preservar e manter en bo estado os investimentos públicos que se realicen, xa que non se trata só de sinalizar, identificar, como se propón, porque hai que intervir, hai que excavar, hai que delimitar, pero tamén manter e preservar, ao mesmo tempo que divulgar. Por lo tanto, nos entendemos lógicamente que existen inconcrecións, imprecisións, pero que pode responder, en certo modo, o feito en que a política do Executivo do PP en materia patrimonial se leva realizando, xa que non podemos esquecer, como denunciou a Alternativa Galega de Esquerda na Comisión de Educación e Cultura, que a Xunta focaliza toda a súa política patrimonial, semella facelo, ao redor de 4 parques temáticos, Rupestre, Castrexo, Galaico Romano, Megalitismo, en onde os investimentos que son públicos se ven entregados ao lucro do sector privado, en algún deles con visos, claros visos de nepotismo, como no caso do Parque Temático de San Cibrao de Las. Faltan, ademais, da iniciativa, referencias claras a aspectos patrimoniais que están sendo hoxe esquecidos. Por exemplo, a Igrexa de Virasouto, que está desde maio de 2014 na lista vermella de Hispania Nostra, porque está auténticamente caéndose. En vez de falar de santidades, por lo tanto, sería mellor ollar as veces cara a terra, algo que moitas veces non se fai. Tamén, por exemplo, falando de patrimonio, temos a Torre do Batallón en Sarria, ou, aquí sí que se falou de conectar a tradición xacobea, pero tamén a tradición templaria e mesmo a tradición trovadoresca. É dicir, poderíanse facer moitas cousas, pero hai que concretarlas, senón se pode facer unha iniciativa que deixe todo no aire da inconcreción e da imprecisión. De aí que a Alternativa Galega de Esquerda achegue unhas emendas que o que queren é concretar precisamente a través de planificación, de establecer un cronograma de actuación plurianual, dotado co orzamento suficiente, porque falamos de orzamento, asentado na cooperación interadministrativa e na participación do tecido asociativo cidadán e dos profesionais, para excavar, estudar, investigar, sinalar, identificar, preservar, conservar, divulgar e sensibilizar, porque iso é o que hai que facer. Incorporando, polo menos, os elementos que dicir, diferenciar as rutas, non ten sentido para nós facer un remexido cultural. Hai diferentes rutas, xa máis ou menos delimitadas, e que convén precisamente poñeras en valor. E hai que asentar de forma estable os procedimentos de sinalización, identificación, preservación e conservación, porque sen preservación e conservación, pois nada se vai lograr, e o millor habería que facer como aquel que dicía que o millor castro é aquel que non se escava, porque despois todo queda precisamente abandonado e en pleno desleixo. E logo tamén, en materia educativa, que consideramos importante que se elaboren esas series de unidades didácticas para o estudo nos centros educativos dos concellos implicados, e logo no punto 3 propoñemos a emenda de adición para precisamente de novo concretar o compromiso da Xunta de Galicia a que planifique e establece unha secuencia de intervencións no castro de Formigueros que ainda son necesarias e que dispoña todas as medidas precisas para a posta en valor, facendo visitable e accesible e establecer criterios para a súa preservación e mantemento. Por tanto,
Estas son las enmiendas que propone Alternativa Galega de Izquierda y agardemos a ver qué propone el grupo del Partido Popular. Nada más, se me